Ola, que tal? Moi bo día. Hoxe vovos a aprender a facer uns espaguetis con calabacín que están riquísimos e que se fan rapidísimo. Eu suelo escoller así, deste tamaño. Pódense coller un pouquiño máis pequenos ou pódense deixar medrar un pouquiño máis. Pero deste tamaño están genial. A parte, é moi versátil porque se pode facer de calquera xeito. Cruda, xa se pode comer, non fai falta cociñala, e despois a partir de aí, pois de todos os xeitos que se nos ocurra. Pódese fritir, coser, facela a plancha, a brasa, ao forno, relleno. Podemos facer con el miles de platos. Pero hoxe vou a facer uns espaguetis con jambas. Rápido, sencillo e riquísimo. O aparato para cortar o calabacín suelen ser unhas cousas así super sencillas. Ten así como estes piquiños que vai cortando como o calabacín en rayas e a continuación ten unha cuchilla lisa que vai facendo como os espaguetis, non? O que hai que ter en conta, porque eu tuve outros, varios, non iban ben por culpa de que o diámetro que ten é moi estreitiño. Non sei se son para calabacíns que ao mellor os collen moi pequeniños ou así, pero bueno, para un tamaño así normal, que é como os collo eu, este está guai, porque entra ben o calabacín. Cortolle a parte esta daqui do calabacín, así. E agora só hai que poñer máis ou menos o calabacín no centro do aparato este. E trátase de ir dándolle voltas. Cando nos queda así aquí pouquiño, podémolo cortar, porque este aparato ten este chisme que nos axuda a acabar de cortar o calabacín. Clavámoslo aí e axúdanos a darlle as últimas voltas. E quedaríanos unha cousa así, uns espaguetis largos, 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 eternos, e que son máis resistentes do que parecen. En principio, dicimos nós calabacín, que frágil. Non, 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 son uns espaguetis fuertes e resistentes. Estes espaguetis, que é dun calabacín bastante grande, son para 2 personas. E agora, jambas, pois, vamos a usar as que queiramos, pero mínimo 6 por persona. Quitámoslle o que ten aquí na cabeciña, porque lle vai a dar moito sabor. Partimoslle a cabeza hacia a jamba, todo o que ten na cabeza poñémolo aquí. Despois quitámoslle unha ou 2 partes da parte de arriba, daqui da casca esta, e se apretamos aquí abaixo, xa nos sale enteiro. Pa según que recetas, o calabacín hai no que poñer con un pouquiño de sal a escorrer porque suelta moita agua. Pero en este caso non, vai así tal cual. Poñemos un chorriño de aceite na sartén e primeiro pasamos o allo, que non se nos queime porque o allo é riquísimo si está no seu punto, pero xa non vale para nada, é amarga si nos pasamos un pouquiño e o queimamos. Primeiro o allo e despois, cando estea xa, botamos as jambas e despois a cebola. Vamos alá.
Cando estea así medio pasadiño, botamos as gambas. En este punto añadimos un pouquiño de pimentón. E retirámolas para un platiño, porque como xa están feitas, retirámolas para un platiño e reservamos. Botamos a cebola. E enriba desta cebola añadimos xa o calabacín. Durante o primeiro minuto, máis ou menos, de habelo botado á sartén, vamos a poñer pouco lume, porque como non ten apenas aceite ningún na sartén e aínda o calabacín non soltou agua, corremos o riesgo de que se nos pegue un pouquiño ou de que se queime o que nos quedou de allo. Entón, ao principio, baixamos o lume e cando o calabacín empece a soltar un pouquiño de agua, damoslle toda a caña canta teña a cociña. Ten que ir a lume fuerte, unha vez que cría unha pouquiña de agua, a fuego fuerte, para que o calabacín non se cosa na súa agua, sino que se faga un pouquiño como se fora a plancha. A partir de que botamos o calabacín na sartén, témolo que ir probando. Podémolo sacar ao minuto, o sea, solo quentalo un pouquiño, ou aos 10 minutos. Iso vai a depender do que nos guste o crujiente do calabacín. Canto máis tempo o deixemos na sartén, máis vai a mermar e máis blandiño vai a quedar. Si che gusta con un toque crujiente, quentalo un minuto e xa lle chegaría. Si non valo probando, e vas decidindo en que punto che gusta a ti. A mí gustame que quede crujiente. Un par de minutiños e xa o saco. En apenas un minuto en fuego suave, mirade para aquí a de agua que colleu. Co coloriño das cabezas das gambas e do pimentón. Pois agora xa lle podía dar todo o lume. Poñémolo a tope de fuego e damoslle unhas voltiñas. E isto xa estaría prácticamente listo. Agora botámoslle un pouquiño de sal, a justo, e un pouquiño de pimentón outra vez aquí. Añadímoslle as gambas, remexemos un pouquiño e xa estaría listo para servir. Mirade que pintaza! E xa estaría, aínda que a min gustame servilo con un pouquiño de queixo rallado por encima. Si vos gustou este vídeo e queredes que vos enseñe así máis recetas con calabacín rápidas e fáciles e ricas, apoiade este vídeo, non marchedes sin darlle ao like, compartindo, e se ainda non estades suscritas, claro, suscribidevos, que é totalmente gratuito, non vos vai a costar nada, e a min ides me axudar moito co meu canal. Vamos a emplatar e bo proveito!